Foi unha mañá de reencontros, de recobrar sensacións despois de 4 meses de estío. Afeccionados de toda a vida. Mozas que debutaban nas bancadas. Meniños que cambiaron o biberón por unha pelota de básquet. Houve un recordo para os que se foron. En fin, o protocolo de cada partido no SAR, pero este cun aliciente engadido. Isto é para vós, tíos. Isto é para vós. Moncho Fernández alentaba o grupo cando sonou un miudiño por primeira vez nos oídos das 7 caras novas do grupo. Foi o prólogo dun encontro maravilloso, dun partido excepcional do Obradoiro. O baloncesto Sevilla aguantou o tipo durante un cuarto. Foron 10 minutos de alternativas con intercambio de canastras ata que apareceu Adam Wacinski para marcar as primeiras diferenzas. 2 triplas do polaco poñían o 15-13 no marcador. O partido vivíase con intensidade. Moncho corrixía o seu, ata que chegou o segundo cuarto. Os antegueses foron un vendaval. Sólidos atrás e atirados adiante barreron da pista o sevillano. Os segundos 20 minutos foron como un adestramento con árbitros e público. Bonnie McGrath deixou constancia da súa enorme calidade na dirección do equipo. Angelo Caloiaro converteuse no novo ídolo da afición. O italo-americano encarna como nadie o espírito obradorista. O final, 88-53. Todo saiu á perfección para o Río Natura Monbus. Dentro do perfecto traballo coral realizado polo Río Natura Monbus, esta mañá houve un xogador que destacou por riba dos demais, o italo-americano Angelo Caloiaro. Os seus números resultaron espectaculares. Foi o máximo anotador do partido con 21 puntos nunha serie de 5 de 7 de tiros de 2, 2 de 4 en triplas e 5 de 6 en tiros libres. Foi, ademais, o máximo reboteador con 6 capturas e o mellor ladrón con 3 roubos. Todo para unha valoración de 29. Moncho Fernández rendiuse a intensidade do que se empregou hoxe no SAR. É un xogador con a coraxe increíble e iso dalle moitísimo, non? E é o que máis me gusta de Ángelo, que é un xogador que parece que cada minuto que xoga, cada segundo que xoga é definitivo, xoga con unha intensidade que nos contase a todos os demais.